Comezamos a nosa viaxe cun asunto tan misterioso como inquietante. Ás veces un golpe que se repite, outras unha presenza que se aparece en metade da madrugada e logo desaparece, e outras un soño que se acaba convertendo nun pesadelo. Son reais as premonicións de morte? Hai xente coa capacidade de adiantarse ao presente para percibir a morte doutras persoas? Son moitos os casos de persoas que pouco despois de falecer se presentan ante os seus seres queridos. As aparicións de persoas falecidas son interpretadas moitas veces como que veñen a dar un último adiós. Entón me incorporo e ves unha sombra, unha silueta dun home moi alto, o sea, non sei se era un home ou unha muller, pero era unha silueta moi alta. Fai anos, meus pais viviron unha situación un tanto extraña. E de repente volvemos a escoitar, pasados uns minutos, pum, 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 3 golpes na porta. A medida que me iba acercando, o rapaz desapareceu. Confirmo que tenemos algún tráfico próximo a nosotros, a nuestra izquierda, aproximadamente unas 4 o 5 millas. Os ovnis regresan a Milenio con máis forza que nunca. Nos vindeiros minutos imos comprobar que detrás desas luces que atravesan os ceos e que xa forman parte dos expedientes secretos do noso exército, hai aparellos de orixe descoñecida que se chegaron a estrelar contra o chan. No informe elaborado por os oficiais do Exército do Aire e que despois foi desclasificado, descríbese todo o desenvolvemento do avistamento. Despois foise atravesou a ría outra vez e foise a un polvorín da Marina. Hai uns anos localicei a un dos mariñeiros que recuperou no mar os restos deste aparello voador accidentado. Os xornalistas del Confidencial Digital tiveron a oportunidade de falar con un dos militares que estivo implicado neste caso. As premonicións de morte, a capacidade de ver ou presentir que teñen determinadas persoas é un dos fenómenos sobrenaturais máis estendidos en Galicia. E segundo di a tradición, as que teñen este don se coñecen como corpos abertos. Son persoas que adoitan atoparse con veciños ou familiares que deixaron este mundo no mesmo momento de aparecerse ou incluso antes, pero lonxe do lugar onde se atopan. Da igual se viven nunha aldea, nunha vila ou nunha cidade, porque estas premonicións acontecen cando menos esperan e quedan gravadas para sempre na vida dos protagonistas. Son moitos os casos de persoas que pouco despois de falecer se presentan ante os seus seres queridos. E na maioría das ocasións, a mensaxe que transmiten é sempre a mesma, que se encontran moi ben no outro lado, no alén, e que, por suposto, hai vida logo da vida. E doutra banda, é, dende logo, moi sorprendente que en moitos destes casos os aparecidos se presenten ante os seus seres queridos cunha idade na que estaban ou tiñan plenas facultades físicas e mentais cando vivían, que o fagan da cintura para enriba, que vayan ataviadas como o adoitaban facer en vida, e que ao seu redor se distinga unha especie de halo luminoso. Noutros casos, eses falecidos se presentan ante os seus seres queridos, ante os seus familiares, ante os seus amigos, simplemente para dicer que acaban de morrer fai moi poucos minutos. Lembro un caso que seguín no seu momento. Os protagonistas eran un mozo e unha moza, unha parella de noivos que camiñaban pola cidade da Coruña, concretamente pola rúa de Santo Tomás. E de súpeto viron nun autobús o avó da moza. Aquelo sorprendeulles moitísimo, porque o avó desta moza vivía nunha aldea
preto de Santiago de Compostela, o seu avó era xa moi maior, estaba tamén moi mal de saúde. O caso é que cando a moza chega á súa casa, o seu pai abrelle a porta e dille: acaban de chamar da aldea fai uns minutos e o avó acaba de falecer. Ás veces a intención destas premonicións é outra moi distinta, como se aqueles que xa se foron volvesen para facer unha última petición. As aparicións de persoas falecidas son interpretadas moitas veces como que veñen a dar un último adiós, como que veñen a saldar algunha débeda ou incluso que veñen a transmitir algunha información ou pedir algunha misa. Es por ese motivo que moitas veces nos lugares de aparicións ou en cruces de camiños onde suelen ser frecuentes estas aparicións se construen ou ben cruceiros ou petos de ánimas para esconxurar ou incluso calmar as persoas falecidas. Normalmente estes sucesos prodúcense como xa dixemos cando menos esperan. A persoa que o experimenta xeralmente non viviu episodios similares con anterioridade. De aí a incomprensión, a extrañeza, o non saber que está a acontecer. A principios dos anos 70 eu vivía con mis pais aínda, era un rapaz. Iso foi, me acordo que era no mes de xullo, agosto, máis ou menos. Estaba dormindo e de repente desperto, e miro o despertador, eran as 6 da mañán. Me acordo que eran as 6 menos 3 minutos, máis ou menos. Despertei, cando eu son bastante dormirón, eu sempre me levantaba máis tarde, pero despertei de repente, non sei por que despertei. En ese momento, ese intre, cando desperto, veso que entra pola porta como unha luz extraña, unha luz como unha luz rara, unha luz como amarela, un color amarelo, así en forma de rayos. Entón, claro, me incorporo na cama, entón veso a ver onde viña a luz. Nese momento miro para a cociña porque a miña habitación daba a un comedor e pois do comedor estaba a cociña enfrente. Entón me incorporo e veso unha sombra, unha silueta dun home moi alto, o sea, non sei se era un home ou unha muller, pero era unha silueta moi alta. Entón eu pensei se maior había sido mi pai, que se había levantado para preparar o desayuno. Entón nese momento salto da cama e chamo: papá. E nese momento a sombra se desplaza por unha esquina da cociña. Entón, me levanto, vou á cociña e non había nadie. Pero o que sí había era un cheiro no aire, un cheiro así como a pólvora queimada, un cheiro rarísimo. Entón, claro, eu fui a unha habitación dos meus pais, desperto o meu pai, o pobre, e lle conto: mira, papá, me pasou isto. Entón, o meu pai me dixo: posiblemente estaba soñando. Non estaba soñando. Foi, mira, entón o meu pai se levantou comigo, foi á cociña, non había nadie, pero tamén notou o cheiro que había no aire, un cheiro. E entón me preguntou se había queimado algo. Dice: mira, non queimei nada. Miren esa sombra, me despertei, miren esa extraña luz que entraba pola porta da habitación, e vin esta silueta, esta sombra, e o cheiro que non sei, un cheiro a queimado. Entón o meu pai quedou extrañado, e bueno, quedou así a cosa, e logo a mañá seguinte, sobre as 9:00 da mañán, escoitamos que no cuarto piso estaba a policía, e no cuarto piso onde vivía eu, nos vivíamos abaixo no primeiro, e isto era no cuarto, vivía un matrimonio sin fillos, era un señor moi alto, non tiña fillos, era un teniente coronel retirado do exército. Entón o meu pai me contaba que ese señor me quería adoptar cando era pequeno. Me dicía: mira, Vitoriano, eu quero adoptar o teu atono. E eu, pero como, si, é mi fillo, pero ti tes máis fillos. Como vas a adoptar a mi fillo que é meu? O sea, no, é que a ver, que todo me encanta, nos queríamos, non temos fillos e tal, pero como vamos a adoptar a mi fillo, non? E logo, bueno, que a cosa que, según o forense, ese señor se había pegado un tiro e a muller ás 9 da mañán, que foi a cuarto do baño, estaba ali, se había dado un tiro na cabeza, solamente karma reglamentaria que tiña él. Según parece ser que foi, según os forenses, que foi sobre esa hora da mañán, sobre as 6 menos algo, cando él se había pegado un tiro. E ese señor era moi alto tamén, o sea que coincidiu
nese momento a sombra que vin cando ele se había pegado o tiro. O sea, unha cosa extraña, ¿no? Porque os día pasaron tantos anos e ainda me quedo esa cosa e ese recordo tan raro, unha cosa que non sei, eso si en medio ten unha explicación, os expertos, a mellor, nesos temas que poden dar unha explicación, porque é unha cosa rarísima, non? O que pasou nese día. Hai ocasións nas que estes sucesos veñen precedidos por outros fenómenos, como a aparición de luces na casa do falecido, golpes na porta do fogar, ou un cheiro a cera que percorre o lugar onde se vai a producir a morte. Estes elementos adoitanse interpretar como sinais das premonicións, pero hai máis. Fai anos, meus pais viviron unha situación un tanto extraña, foran visitar a miña bisaboa, que estaba, pois, entopaba mal, era maior, e de camiño e volta a casa, eu recibín unha chamada da tía da miña nai comentando que lle avisara meus pais que a miña bisaboa acababa de morrer. Nese intre, meus pais estaban de camiño, de volta, eles non sabían que había morto. Cando chegaron a casa, noteinos moi alterados. Elles preguntei que pasaba, non se me ocurriu ni siquiera decirles nese momento que miña bisaboa había morto. Eles me comentaron que estiveran a punto de ter un accidente porque había pasado algo moi extraño, con un paxaro raro, non? E meu pai me comentou que un paxaro enorme, moi grande, casi prácticamente coas alas extendidas do tamaño do parabrisas do coche, se lle cruzou, saiu do seu lado esquerdo da carretera, se lle cruzou diante, incluso chegou a rozar co parabrisas do coche e saiu polo outro lado, polo lado dereito, contra unha zona de monte, unha zona tamén que teña aí uns muros de terra, e o páxaro literalmente se desintegrou, desapareceu. Viñan moi nerviosos por eso, porque non sabían o que había ocorrido, e eu, pois, comentei, oye, mira, que cando me estás comentando, cando me dices que sucedeu eso, chamou a miña tía para dicir que a bisaboa había morto. Meu pai o interpretou nese momento, dixo, claro, interpretou algo así como que era que a miña bisaboa, en forma de páxaro, de alguna maneira, pois se había pasado diante deles para despedirse. Esta historia me aconteceu no ano 2000 mentres estudiaba un máster de xornalismo en Bilbao. Eu collera un piso con 2 compañeiros de Valladolid, era unha casa antiga, estivemos ali vivindo un tempo, ademais era un precio bastante económico, e bueno, estábamos intensamente dedicados a ese máster, a comentar novas, a comentar aspectos de fotografía, de redacción, de televisión. Hai unha tarde na que estábamos debatindo unha temática política que tiña que ver coas correntes do socialismo vasco. Nun momento, pois, nos empezamos a encender un pouco na conversa, a subir un pouco o tono de voz, e cando estábamos en plena discusión, escoitamos 3 fortes golpes na porta. Pum, pum, pum. Nos quedamos un pouco sorprendidos, nos quedamos algo asustados, sobre todo porque na xente nese barrio había bastante movimento a verchale, non? Pensamos que quizáis alguén se podía molestar por aquilo que estábamos dicindo, entón fomos con bastante prudencia e medo a abrir a porta a ver quen estaba chamando. Cando abrimos a porta non había ninguén. O ascensor estaba xusto onde o habíamos deixado hai pouco, acabábamos de entrar no piso, e non estaba, o ascensor non se movera dai. Tampouco había ninguén subindo, baixando as escaleiras arriba e abaixo, porque revisamos todo. Nos relaxamos un pouco máis, continuamos a conversa, iso sí, nun tono máis moderado, e de repente volvemos a escoitar, pasados uns minutos, pum, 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 3 golpes na porta. Volvemos a comprobalo todo, e non sabíamos quen era, non veíamos a ninguén nas escaleiras, nin no ascensor, que tampouco se movera desde entón. Entón, bueno, volvemos outra vez a retomalo todo, e volveu a pasar todo isto 2 ou 3 veces máis. Ao día seguinte, cando baixábamos de novo para o noso curso, para o máster de xornalismo, atopamos unha esquela dun veciño deses pisos, que se chamaban as casas do Sadret, estaban no barrio de Santucho, pois atopamos unha esquela mortuoria dun veciño. E, bueno, nos quedamos coa historia. Mira, hai unha esquela aquí, bueno, non sabemos que
que pasou, pero bueno, había moita xente maior, probablemente morrera alguén, e non lle dimos maior importancia. Pasaron uns días, eu estaba nese momento só no piso, estaba na cociña, estaba preparando a cea, volvo a escoitar nunha ocasión 3 golpes na porta do patio da cociña. Pum, pum, pum. Outra vez, isto era todavía máis extraño, porque o patio da cociña só que había unha persoa, non tiña escaleiras de acceso, nin para arriba, nin para baixo. Bueno, eu pensaba, digo, igual algún amigo, algún compañeiro do piso está facéndome unha broma, pero nese momento entran pola porta os meus 2 compañeiros e cando lles conto a historia se quedan tan sorprendidos como a min. Como é a cousa? Que a partir do día seguinte volvemos a ir para o curso pola mañán e miramos a porta de entrada do edificio e outra esquela de outro veciño que tamén finara. E xa empezamos como a mosquearnos un pouco, non? Digo, bueno, pois tamén é casualidade que cada vez que escoitamos os 3 golpes aparece unha esquela aí na porta de entrada. A ver, o que digo, había veciños moi maiores, pero bueno, aí estaba a historia. Logo, máis adiante, falando desta historia, pois me comentaban tanto César como Ricardo que les escoitaran tamén nalgúna ocasión ruidos, golpes na ventana, que este era bastante máis raro, isto lle pasou a Ricardo, na ventana exterior da vivenda, o sea, que daba a rúa, que aí non había quen se colgara de eso, como non fose Spiderman, non? Que tampouco lle atopaba ninguna explicación. Cando xa rematábamos o curso, estábamos falando coa dueña do piso, lle comentábamos esa historia, mira, todo moi ben, pero nos pasaba isto de vez en cando, ela, pois así, con un riso un pouco nervioso, di, bueno, non vos dixen nada, pero cando vos aluguei o piso, a inquilina anterior que tiñamos, pois ela se aforcara ali. E nos quedamos como bastante fríos, non, co tema. A ver, non sabemos o que pasou ali, non necesariamente unha historia extraña ou paranormal. É posible que realmente houvese veciños que nos quixeran gastar alguna broma e que ademais fosen moi hábiles e moi inteligentes. É posible que nos estivéramos algo sugestionados e todo o que acontecía no piso o interpretáramos por ese lado, ou é posible, por que non, que ocurrira algo extraño ali. Estes fenómenos, que ben parecen doutro tempo, continúan producíndose aínda hoxe en día en moitas poboacións galegas. Hai xente que sabe cando alguén chama a súa porta, e non sempre son persoas vivas. Ocorreu fai 3 anos, máis ou menos, unha noite, sobre as 4 da mañán, baixei á cociña, escoitei un ruido, e ao darme a volta, vin un rapaz joven cerca da chimenea, e a medida que me iba acercando, o rapaz desapareceu. Subín arriba, outra vez á habitación, intentei dormir, como non era capaz, volví a baixar á cociña, e entón vin un home que nun primer intre parecíame o meu tío, un home que vivía moi lexos dali, extrañoume que podese estar ali na cociña. Ao acercarme tamén desapareceu. Esa noite soñei toda a noite con el, que estaba nunha tumba, que me decía cousas, e 2 días máis tarde, máis ou menos, morreu. Estaba enfermo de cáncer e ninguén o sabía. Golpes nas portas, presenzas descoñecidas, figuras aladas que anticipan a morte. O mundo das crenzas, para moitos, non é máis cunha superstición. Pero ás veces a superstición non pode explicar os sucesos que viviron tantas persoas. Para elas son absolutamente reais, como reais son os avisos de traxedia que parecen traer. Hai persoas nas que unha experiencia destas, unha premonición da persoa que va a falecer, só lles pasa unha vez na vida. Pero, sin embargo, hai outras persoas que teñen unha sensibilidade moi especial e isto repítese a lo largo da súa vida. E son capaces de ver e predecir que estas persoas que van morrer ou ter sinais ou avisos de persoas que están a punto de falecer. Ocorreume unha tarde ao entrar na casa da miña avoa, que viña co meu mozo, e ao mirar para o salón vin unha rapaciña pequena, vestida de blanco, descalza, co pelo loiro, estaba como moi contenta de verme.
intentaba como baixar do sofá. Debía de ter como uns 6 aniños. Eu asustei-me moito. Ao día seguinte o contei ao meu tío para que supise o que había visto. Os poucos días volvín a vela na habitación, estaba xogando, correndo, cando me veu, parou, como que viña hacia min, eu botei a correr, volvín a contarse ao meu tío. Outro día a vin na miña casa. Estaba no xardín, tamén correndo, xogando, e tamén cando me veu quería vir hacia min e eu escapei. As 5 días ou así, ou 6 de todo isto, entereime de que a miña tía estaba na UCI, pola descripción que lle fixen a miña avoa, decía que parecíaselle moito a miña tía de pequena. A nena, tanto na casa da miña avoa como na miña casa, non tiña por que estar, porque na casa da miña avoa non vive ninguén. E na miña casa, en eses intres, só estaba eu. Non había ninguén. Era a mesma rapaciña, vestida igual, co mesmo cor de pelo, o mesmo vestido e tamén descalza. Sempre con unha actitud moi feliz de verme, pero non era ninguén que hubiese visto antes. Como vimos, as premonicións de morte pódense chegar a manifestar de diferentes formas. Mesmo parecen posuir a súa propia linguaxe de símbolos, que só uns poucos son capaces de interpretar. E son precisamente estes poucos os que en maior ou menor medida sofren esta especie de don. Porque cando algo así o experimenta moita xente, a casualidade desaparece. E moitos prefiren guardar silencio. Ás veces non queda outra opción que calar, porque os afectados xa máis entenderían que se lles anunciase a súa propia morte. Calar e deixar que os demais pensen que se trata dunha simple superstición, dunha fábula antiga que os avós contan aos netos a carón da lareira. E así, ata que outra porta volva a soar 3 veces. Os ovnis seguen sendo un dos enigmas máis importantes de finais do século XX, e por suposto tamén do XXI. Porque a única certeza que temos é que se manifestan, e en ocasións burlan a conveniencia os sistemas de defensa do noso espazo aéreo. Non sabemos que son, nin que hai detrás deles, pero aparentemente compórtanse como se fosen controlados por unha intelixencia allea a nós. De novo regresamos á Biblioteca Central do Exército do Aire Español, porque aquí gárdanse moitos informes relacionados con avistamentos de ovnis por parte dos propios militares. E por suposto tamén está o que nos interesa. Un informe desclasificado polo Servizo de Intelixencia do Exército do Aire o 11 de xuño de 1993, protexido ata ese momento baixo extrema confidencialidade. Neste amplo documento relátase que ás 11:30 do 2 de abril de 1966, desde a estación radioreceptora da Carreira, unha instalación militar situada a menos de 10 km de Ferrol, un cabo primeiro electricista, un celador e 2 mariñeiros observaron un obxecto voador moi luminoso que cambiaba de forma cada poucos minutos. O avistamento durou 3/4 de hora, e durante ese tempo, ao cabo deulle tempo a coller unha cámara fotográfica e tomar unha instantánea cunha exposición de 68 segundos. Media hora antes de que o ovni fose observado desde a estación radioreceptora, foi visto por un mariñeiro de garda na localidade ferrolá da Xuvia. No informe elaborado por os oficiais do Exército do Aire e que despois foi desclasificado, descríbese todo o desenvolvemento do avistamento, que durou aproximadamente 3/4 de hora. A forma deste obxecto foi cambiando durante todo o avistamento. Primeiro era unha media lúa, foi decrecendo, finalmente foi unha circunferencia para terminar sendo un rectángulo. En canto ao tamaño, tamén mudou ao longo de todo este avistamento. Ao principio da observación tiña uns 10 metros de diámetro
e ao final rematou o avistamento con 2 metros de diámetro. A fotografía tomada por un cabo electricista dende aquí, dende a base da carreira, apenas ten calidade. No informe que se desclasificou hai apenas distínguese unha mancha branca sobre un fondo negro, sin máis detalles. Que era aquilo? Como era capaz de cambiar de tamaño e de forma en apenas uns minutos? Houbo máis testemunhas deste avistamento? Sí, e atopámolas. Era unha noite, inverno era, desde logo, o que non me lembro moi ben é se era o mes de marzo ou abril, pero bueno, máis ou menos por aí. Eu estaba dormindo, 3-4 da mañá, e sona o teléfono, era daqueles de fixos. E fui a collelo, e digo, bueno, pois era unha emerxencia de familias ou algo así, non sei. E non, era un periodista amigo meu que traballaba en Ferrol Diario, se chamaba ao revés do que se chama agora, Jovalo. El sabía moito de min porque andábamos bastante xuntiños por aí, polas noites e todo eso tal. Eu sabía que a él tamén lle interesaba o tema dos ovnis e contaballe bastantes cousas. Entón, díxome, mira, que acaban de chamar a redacción de que por enriba de Astano hai un aparello tal que anda por ali, unha cousa moi rara e tal, e eu vou pa ali ahora mesmo. El vivía moi pretiño dali. Entón, te espero nas curvas de Santana, moi ben. Entón, eu collín, rápido, tal, foi ás curvas de Santana, 8 minutos debía tardar. Eu tamén estaba bastante preto do sitio. E cando eu cheguei, entonces, claro, tío, que tens que pensar é que eu empecé no ano 65 con ambición de saber de onde viñan estes aparatos, por qué, e saber todo eso. Entón, claro, pensar que iba a haber eu iba con un ánimo, en fin, a máis acababa casi de empezar a investigación. Eu empecé no 65. E entón chego, e claro, cando paro na curva de Santana e me veo ali ya a Jovalo, é un matrimonio, tamén hai un matrimonio, e vexo, bueno, me quedei, claro, e en aquel entonces, en aquel intre, estaba ao fondal da ría, donde desemboca o río Suria, o aparello. Entón, como por ali, en un sitio que se chama, que está moi cerquiña a miña casa, donde vivía antes, hai unha central eléctrica, seguramente fui a investigar aquela central eléctrica, en as Peñas Blancas. Entón, estuvo ali mirando, e xa, cando eu debía llevar un par de minutiños ali, veu, atravesou a ría, e foise hacia a zona de Astano, o sea, xa máis cerca de nós. Entón, claro, eu estaba, porque, claro, decía, pero isto é, bueno, silencioso, luces, e despois foise atravesou a ría outra vez, e foise a un polvorín da Marina, que había enfrente, xusto de Astano, había un polvorín, non sei se o hai, ainda hoxe. E despois tamén anduvo por ali, voltou a atravesar a ría outra vez, foise máis ben hacia Barallobre, o sea que había naquele momento, en Astano, en aqueles anos, se facían moitos superpetroleros, unhas bestias máis grande que un campo de fútbol, 220 metros de largo, de eslora, 25 metros de ancho e tal. Anduvo por ali, despois, pero todo isto despaciño, non despaciño. Foise a Bazán, atravesou a ría, e en Bazán estábanse facendo 2 fragatas, non sei para que países árabes, non me lembro. Estuvo tamén por encima de Bazán e lentamente foise para a boca da ría. Pois o obxecto, eu penso que debía ter entre o que vin cando estaba voando e o que vi nos restos na base naval da Graña, eu penso que debía ter entre 5, bueno, era forma platillo volante, total. E unhas luces que se encendían e se apagaban, luces verde, rojo, por todo el borde deste, en fin, aparello. E unha cúpula, como teñen todos, bueno, o platillo volante clásico. Amarelo, un material que pareceume polispan, porque claro,
A vez que o vin máis preto de min foi cando veu da central eléctrica hacia Astano. Entonces estaría de nós a 200 metros ou unha cosa así, cando estuvo Astano, frente 5, 4 metros, máis ou menos, é o que che podo decir. Juan Daniel sempre foi moi afeccionado ao enigma dos ovnis, así que decidiu investigar este caso pola súa conta. Deste xeito, uns días despois, decatouse a través dun bo amigo que uns pescadores da localidade lucense de Burela acharan por esas mesmas datas, en alta mar, os restos dun extraño aparello voador. Era ovni avistado por el o mesmo que aparecía nun informe secreto do Exército do Aire? Fume pa casa, entón, ao día seguinte, claro, tiña que traballar, era sábado. En aqueles entonces traballábase nada máis por as mañás. Pero eu estaba tan agotado o sábado pola tarde, de emoción, do madrugón, de todo eso e tal, que, nada, fume pa casa a deitar e todo. Entón, cando o domingo pola mañán, collín o periódico, viña que unos pescadores en Cabo de Peñas, por la zona del Cabo de Peñas, más o menos, de Burela, os pescadores de Burela, lo dixen mala cousa. Os pescadores de Burela atoparon un artefacto de unas dimensións máis ou menos, 4 ou 5 metros, de un material que lles parecía poliespán e con uns aparatos que eran moi extraños, que eles nunca os viran. E que o que se chamou a atención é que aínda o aparello ese estaba botando fume. Entón, claro, eu cando vin isto, salín disparado era o domingo, salín disparado para Burela, localicei aos pescadores, moi remisos, non querían falar. Bueno, o que veo na prensa, o que xa sabe, o que vimos unha cousa, ali estamos por Cabo de Peñas e tal, escollimos e tal, de Comandancia de Marina, dixeron da Coruña que a levaremos ali. Bueno, pero como é? Non había maneira. Bueno, eso, pues entrevisté e me volví para casa e nada máis. Hai uns anos localicei a un dos mariñeiros que recuperou no mar os restos deste aparello voador accidentado. Este home formaba parte da tripulación dun pesqueiro e díxome que cando viron os restos non facía moito que se estrelara este aparello voador porque estes restos aínda botaban fume. O que fixeron é recuperar todos eses restos, botalos a proa. Este home recordaba que o fragmento máis grande pesaba aproximadamente uns 200 kilos, estaba feito dun material, dicía este home, como de poliespán amarelo e no seu interior había unha chea de aparellos. O caso que seguiron o seu, seguiron pescando e finalmente atracaron no porto da Coruña, onde tiñan que deixar toda a carga, toda a pesca. E ali avisaron as autoridades. O caso que este home non se lembraba de máis, ou quizáis non quería lembrarse de máis, e aí terminou o seu relato. Pero algún tempo despois, grazas aos nosos contactos no estamento militar, logramos obter prácticamente toda a información. O que pasou é que chegou un camión militar, cargou os restos e levounos á base militar da Graña. Tratouse dun ovni estrelado? Pescadores que o recolleron e militares que o transportaron en camións a hangares secretos? Aquilo empezaba a aparecer o guión dunha película de ficción, pero estaba acontecendo. Entón, ao día seguinte, luns, a eso daba, claro, porque eu tiña que traballar, lóxicamente, un traballo, en o negocio familiar. Entón, a unha do mediodía, chamei a un tío mío que era marino e estaba destinado no Arsenal, e pregunteille se podía falar co comandante militar de Marina, se o conocía e tenía amistad, e se me autorizaría a ir pola tarde despois do traballo a Coruña a ver os restos. Bueno, pois vale, te chamo e te digo tal. Chamou e me dixo, mira, é que me dice que fai un ratiño xa que veo un camión e os levou para a base naval da Graña, que están ali. Foi incrible.
Nervioso pola información que recibira, Juan Daniel fixo valer a amizade cunía a súa familia co entón comandante da base naval da Graña. Así pois, chamouno por teléfono, díxolle a información da que dispoñía e pediulle por favor que lle permitise ver os restos do aparello estrelado. Entón, en canto acabei de traballar, o luns, collín o coche, fume pa base naval, entrei sin ningún problema e directamente fun a ver o comandante e dixenlle que o que quería era ver os restos do platillo volante, chamémosle así, que estaban ali depositados. E díxome que, por ser eu, que me iba a deixar ver os restos, pero que, por favor, non dixera nada, ni comentase nada. Entón, eu lle contei que eu, nas miñas investigacións, nunca iba a falar coa prensa ou escribía unha nota tal ou un libro, que non se preocupase, que nunca diría desto. Entón, chamou o mariñeiro, acompañoume por ali por los túneles aqueles, entón parouse de pronto, señaloume e dixo, é isto. Entón eu vin as formas do platillo volante, vin o material tamén, e tamén vin unhas cousas que, claro, hoxe en día pódese dicir que eran ordenadores, en aquel entonces non existían, pero vamos, eran ordenadores rotos, algunos non, cables, bueno, en fin, feita ali, unos ferrugallos, todo por allí. Eso foi o que vin. Non é algo habitual, pero non era a primeira vez que uns obxetos descoñecidos procedentes do ceo estrelábanse en diferentes partes do planeta. O caso máis coñecido aconteceu en 1947, cando na pequena localidade de Roswell, no estado norteamericano de Novo México, caeu ao chan un misterioso aparello do que se chegaron a recoller varios anacos. Os medios locais fixéronse eco da incrible noticia, e mesmo se falou dunha nave extraterrestre tripulada, xa que os membros do exército que chegaron horas despois ao lugar recolleron non só os restos da suposta nave, senón os cadáveres dos seus tripulantes. Mais recentemente, o 18 de xaneiro de 1994, en Serra de Outes aconteceu algo parecido. Nos días anteriores ao suceso, os ceos de Galicia, e en especial os da provincia da Coruña, víronse atravesados por extraños obxetos voantes non identificados, que foron observados por tantas testemunhas que mesmo foron denunciados á Garda Civil. Pero non sería ata ese 18 de xaneiro cando unha enorme luz foi vista por centos de persoas. O misterioso obxeto foi observado desde diferentes ángulos da xeografía galega, ao momento de que, unha vez máis, as dependencias da Garda Civil saturáronse como consecuencia das chamadas de persoas que aseguraban estar a ver as evolucións dunhas grandes luces a moi baixa altura. As testemuñas as observaban desde puntos tan distantes como Milladoiro, Santiago de Compostela, o aeroporto de Lavacolla ou Pontevedra xusto á mesma hora, ás 6:15 da tarde. Púxose en marcha a procura do obxeto caído, pero non se atopou nada. Tiveron que pasar case 4 meses ata que unha veciña de Cando de Arriba contactou co Observatorio Astronómico de Santiago, porque na localidade de Serra de Outes atopara un cráter enorme. Cos datos sobre a mesa, membros deste observatorio astronómico decidiron comezar unha rigorosa investigación. Había que determinar por que unha gran parte da ladeira que se achaba preto da poboación de Cando de Arriba saíra literalmente voando nun gran corremento de terra. Tras as investigacións redactaron un informe e, en base aos numerosos testemuños, estimaron que o obxeto descendía a unha velocidade especialmente lenta. Ademais, ningún só das testemuñas oíu o son propio que acompaña a este tipo de bólidos ao entrar na atmósfera. Así pois, chegados a este punto, puido tratarse dunha aeronave que tras un delirante voo estrelouse nestas recónditas paraxes? Esa hipótese é a que defendeu o astrofísico armenio que tamén estudou o caso, Watkhan Tamazian. Lóxicamente, para el tratábase dunha nave, aínda que feita polo ser humano. Entón, de que se trataba? Que provocou o avistamento masivo nos ceos de Galicia e o descubrimento meses despois do enorme cráter en medio da serra? Tratouse dun satélite que entrou na atmósfera? Esta posibilidade barallouse,
xa que ese mesmo día caeu o satélite Navstar 207, pero no Pacífico Sur. Así quedou confirmado por un certificado do European Space Center, no cal se sinalaba que o día do avistamento ás 9:18 hora española caeu o satélite, pero no Pacífico. Por tanto, non se puido tratar do artefacto estrelado en Serra de Outes. De todos os xeitos, aínda hoxe os veciños das localidades próximas continúan preguntándose que aconteceu, que foi aquilo que veu romper en 1000 pedazos a súa tranquilidade cotiá. As probas fotográficas están aí, tamén os testemunhos, pero ata agora esa é a única certeza que posuímos. Ninguén coñece a resposta. Se o prato voador que sobrevoou os estaleiros de Astano e Bazán e logo tirou caras polvoreiras era de orixe terrestre, máis en concreto de orixe estadounidense, que interese tiña nestas empresas constructoras de barcos? Bueno, logo de algunhas investigacións, eu propoño unha teoría. Dende o ano 1966 ata o ano 1970, nos estaleiros de Astano e Bazán estaban construíndose embarcacións para países árabes. Países árabes que neses anos estaban en conflicto co Estado de Israel, aliado histórico de Estados Unidos e peza clave de Estados Unidos en Oriente Medio. Polo tanto, este prato voador podería ser unha aeronave espía que o que estaba facendo era filmando esas embarcacións que se estaban construindo en Astano e Bazán para algúns países árabes. Podemos pensar que moitas vagas de ovnis están causadas por probas de prototipos militares segredos de alta tecnoloxía. En 2014, a CIA admitiu que moitos ovnis avistados nos anos 50 nos Estados Unidos eran en realidade avións de recoñecemento B-2. O Servizo Secreto estadounidense promoveu a crenza nos ovnis para que as probas das súas aeronaves pasasen desapercibidas, e a prensa, sempre curiosa, non escarbara no asunto. Ovnis tripulados, aparellos estrelados, prototipos militares. A última información sobre este apaixonante caso vio a luz en maio de 2012, cando na sección de defensa do diario El Confidencial Digital saiu publicado unha noticia co seguinte titular: o ovni recuperado pola Armada en Ferrol en 1966 era en realidade un prototipo espía da NASA. Todos os detalles dun secreto militar silenciado durante anos. Os xornalistas del Confidencial Digital tiveron a oportunidade de falar con un dos militares que estivo implicado neste caso. Contoulles, entre outras moitas cousas, que o obxecto recuperado foi trasladado a base militar de Agraña, que eles tiñan orden polos seus superiores de non falar nada, de non decir nada, nin siquiera a sus familiares do que era aquel aparello. O aparello tiña o tamaño de un F-86 Sabre da época, tiña unha gran tobera e non tiña o que se especula de que podería ser un aparello de despegue vertical. Os enxeñeros do exército descubriron que tiña varias cámaras no interior, polo que especularon de que podía ser un aparello espía. Pasados os días foi notificado aos Estados Unidos, ao exército dos Estados Unidos, da presencia deste obxecto e apersonáronse na base da Agraña militares estadounidenses e leváronse este aparello cara á base de Rota. Entón, sigo mirando, e no trozo máis grande, que debía medir 3-4 metros, vexo de pronto unhas letras en negro que ponen NASA e debaixo unos números. Bueno, caeuseme o mundo en riba. A miña desilusión, bueno, empecé a xurar en arameo, dixenlle ao rapaz, vámonos ao mariñeiro, e xa nin me despedí, non, é que xa non sei o que fixen, eso é que se le dei co ánimo, non sei, o sea, que eran os norteamericanos. O sea, que isto era se pode decir, un dron
gigante. Hoy en día también se puede decir. Era un dron que ellos estaban manejando desde un barco, a lo mellor en alta mar, ou eu pensei tamén que a lo mellor era en Montefaro, a entrada da Boca da Ría, un monte moi alto, que estaba ali o Choco, non sei. A disolución foi enorme. Entón, claro, ti pensas, pero entón esta xente que ten unos adelantos técnicos se ten, porque xa solo o prototipo do OVNI, de platillo volante, xa solo eso, la forma que ten, en aqueles anos, 65, quere dicir que eles copiaron de algún lado, o sea, que eles tiñan que saber, bueno, eu estou convencido hoxe en día de que o 97% das observacións que hubo a lo largo, desde o ano 45, que foi a explosión dos ovnis, de avistamentos, o 97% non é que sexa falso, é que son deles, dos norteamericanos e dos rusos, o sea, reales de outra civilización que sí que penso que existe, e penso, porque se non xa me dirás ti de onde ven as pirámides de Egipto, Isla de Pascua, Baalbek, bueno, 20.000 cousas, que como iban a facelas unos homiños, que nin coñecían casi a roda, que non tenían ni casi herramentas para traballar, o sea, houve unha civilización, pero o máis interesante para mí é a Biblia. En a Biblia, se ti lees a Biblia, é un compendio de observacións ovnis, de a huida de Moisés, o nacimento da Virxen, tamén o podo explicar, como foi. Donde naceu Jesús, tamén. Como se va unha estrela a parar. Unha estrela párase. O sea, camiña e párase encima bueno, en fin, moitas cousas, o sea, que eu sí que creo neles, todavía hoxe en día. Pero a desilusión me durou, eu que sei, 2 anos ou 3, que me retirei casi do tema, o sea, non sei, foi tremendo. E despois, xa pasaron anos, 3, 4, non sei, e un día, nunha festa familiar, un marino díxome, Juan Daniel, aquelo que ti investigaches na base naval de Graña e tal, sabes que uns días despois veu un camión norteamericano, cargou todo e levouno para a base naval de Rota. Non me interesou nada, non me interesaba nada ese tema. Son moitas as preguntas que están por respostar. Se estamos ante un caso de espionaxe militar, por que ese obxeto voador tiña unha serie de luces a seu redor? Non sería máis convinte para os seus obxectivos pasar o máis desapercibido posible? De outra banda, é dende logo moi sorprendente que o exército dos Estados Unidos tivera nos anos 60 aeronaves en forma de prato voador, e todavía máis sorprendente que puidese manexar aeronaves non tripuladas. Isto quere dicir que sempre hai unha tecnoloxía aeronáutica segreda que vai unhas décadas por diante do que coñece a opinión pública do momento. Segundo puidemos saber, os militares da Armada montaron o aparello nunha góndola do exército e esta foi escoltada por un convoi de vehículos ata a base naval da Graña. Alí foi ocultada nun túnel, dos moitos que percorren o interior desta base militar. A investigación leva a pensar que se trataba dunha especie de vehículo aéreo non tripulado, rudimentario para estes tempos, pero daquela moito máis avanzado tecnolóxicamente que calquera cousa coñecida pola opinión pública. Polo tanto, tratouse únicamente dun prototipo espía no que mesmo parece ser que se identificaron as siglas da NASA na súa fuselaxe, ou puido haber algo máis? Non é fácil contestar a estas preguntas. Por tanto, mentras as respostas chegan, temos que seguir confiando na palabra de quen asegura ver estes fenómenos, porque de momento é o único que temos, sen esquecer que ás veces esta misteriosa realidade tamén sorprende aos militares. Barcelona, Typhoon 97, he incrementado el rate de ascenso a través de 280 y el tráfico sube mucho más rápido que nosotros y se acerca